Ben, boa tarde a todos e a todas, especialmente saudar as persoas que nos siguen vía telemáticamente. Compartir con vos a melloría dos datos COVID, que ata estes días estivemos con 0 casos, desgraciadamente hoxe temos un afectado. Vamos a comezar coa convocatoria da sesión ordinaria do hoxe 24 de xuño de 2021. Punto número 1 é a aprobación se procede do borrador da acta da última sesión celebrada que foi o día 27 de maio de 2021 en sesión ordinaria. A acta está remitido coa convocatoria e se non hai ninguna obxección considerámola aprobada. Moi ben. Pasamos ao punto número 2, dación de conta das resolucións da alcaldía, segundo o expediente que se acha na sesión. Estiveron a disposición dos concelleiros e concelleiras no expediente da sesión, se non hai ninguna... Fica aprobada tamén? Sí. Os puntos 3, 4 e 5... Que? Vale. Os puntos 3, 4 e 5 podemos debatilos conxuntamente e votalos por separado, se vos parece? Sí. Punto número 3, desafección do baixo da esquerda do edificio con saída a Rúas Carlos Casares 5. Este tema xa se ten tratado en pleno comisións. O Concello tiña cedido o uso do inmoble adicado a Rúa Carlos Casares número 5 en base a un convenio. Este espacio non se utilizaba polos Consorcio Galego de Servicios Sociais solicitouse por parte dunha veciña da localidade o local para interese de solicitar unha subvención da Xunta de Galicia para instalar unha casa do maior, que temos tramitado o expediente que hoxe remata para este local, pasase a ser ben patrimonial do Concello. E así, para poder, desde o punto de vista legal, aprobar o convenio, posibilitar o uso deste local para esta veciña interesada nas condicións máis favorables posibles. Sería algo positivo para o Concello de Ribadavia, unha casa do maior, e, lóxicamente, para as persoas maiores e os seus familiares. O punto número 4 é a inscripción do inventario de bens municipais do baixo esquerda do edificio con saída Rúa Carlos Casares número 5, que non exixe que todos os bens de titularidade estén inscritos no inventario. Punto número 5, aprobación do convenio de cesión do baixo esquerda do edificio con saída a Rúa Carlos Casares número 5 para a Casa do Maior. Ten a palabra o secretario. A Comisión Informativa de Contas, Economía e Dereitos Sociais, na súa sesión de 17 de xuño de 2021, adoptou o seguinte dictamen. Primeiro, alterar definitivamente a cualificación xurídica do edificio público escolar de dominio público sito en Carlos Casares 5, baixo esquerda desta localidade, pasando de ser un ben de dominio público a un ben de carácter patrimonial. Realizar o acto de recepción formal do ben inmoble que foi desafectado. Sometida a votación a proposta e tense o seguinte resultado: votos aprobado, PSOE 2, Ribeiro en Común 1, resérvase para o pleno PP 2 e Bloque Nacionalista Galego. Fica aprobada levándose a pleno en calidad de dictamen. A Comisión Informativa de Contas, Economía e Dereitos Sociais, na súa sesión de data 17 de xuño de 2021, adoptou o seguinte dictamen: inscribir un inventario de bens do Concello de Ribadavia no epígrafe 1, bens inmobles, Grupo A Fincas Urbanas, número de orden 31, o seguinte inmoble, situación Rúa Carlos Casares 5, descripción local situado na zona esquerda da planta baixa de edificación, visto dende o patio. Propiedade do Concello de Ribadavia, naturaleza ben patrimonial, clasificación urbanística do solo urbano. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos aprobado, PSOE 2, Ribeiro en Común 1, resérvase para o pleno PP 2 e Bloque Nacionalista Galego 1. Fica aprobada. A Comisión Informativa de Contas, Economía e Dereitos Sociais, na súa sesión de data 17 de xuño de 2021, adoptou o seguinte dictamen. Aprobar o convenio de cesión de local sito en instalacións municipais para o seu uso como Casa ao Maior, situación Rúa Carlos Casares 5, baixo esquerda, descripción local situado na zona esquerda da planta baixa de edificación, visto en o patio. Facultar a señora alcaldesa presidenta para asinatura do convenio e para todos os trámites posteriores. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos aprobado, PSOE 2, Ribeiro en Común 1, resérvase para pleno PP, Bloque Nacionalista Galego. Fica aprobada levándose a pleno en calidad de dictamen. Moitas gracias, secretario. Ten a palabra Maite, a voceira do BNG, para comezar a debatir. Ben,
Bueno, boa tarde a todos, o grupo de goberno e os compañeros, tamén a xente que nos poida estar seguindo telemáticamente. Bueno, como ben acaba de decir a alcaldesa, pois hoxe tivemos a noticia de que hai un caso, estábamos a cero, que o cal creo que estábamos todos moi contentos por esta no. Bueno, simplemente recordar, como xa sempre recordamos todos os grupos, que isto non rematou, que a pandemia sigue, que o virus está aí, que vemos que está mutando, que é un virus peligroso. Entonces, as medidas de relaxación, que tengamos moito cuidado, que sexamos prudentes dentro das novas medidas que van a entrar en vigor, e que podamos chegar a esa normalidade o mellor posible. Bueno, respecto deste tema, pois xa se falou en comisións, nos xa dixemos que estábamos, bueno, que nos gustaba que houbera un veciño, sobre todo pois interesado en que ese local pois tuvera un uso, e sobre todo que ese uso poida ser para unha casa do maior. A pena é que estas casas do maior só poidan acoller a 5 persoas. Bueno, creo que funcionan basicamente como un centro de día, en horario de mañana hasta 1 hora da tarde, non sei que horario vai ter, xa se dirá por parte da persoa que vai sostener. E bueno, un centro de día que tamén falta fai aquí neste concello, porque outros concellos non vou desprestixiar nin devaluar a ningún, pero bueno, hai concellos con mellor sin ter nin os habitantes nin a categoría que pode ter o Concello de Ribadavia, xa digo, sin desprestixiar a ningún nin devaluar, pois teñemos o centro de día. Xa fixemos fincapé por parte do noso grupo tamén da necesidade de non olvidar ese edificio da Alameda, que tanto por a súa situación como por a súa vistosidade, pois que non quede olvidado. No seu día tamén se falara de que podía acoller cunha reforma a nova Galiña Azul, e espero que eso que non quede no olvido, e que ese edificio pois que teña o uso que realmente se merece. Bueno, despois vais a votar por separado, non? Pero bueno, en principio pois ya logo votamos. Grazas. Grazas, Maite. Quenda para César, do Partido Popular. Moi ben, moitas grazas. Boa tarde a todos e a todas. Ben, nos este tema se o tratáramos nun pleno anterior, cando inicialmente se solicitou pois iniciar estes trámites, polo tanto, deixada que o noso voto foi favorable, hoxe vai a volver a serlo. Evidentemente, nos 3 puntos votaremos a favor dos 3 e non hai moito máis que comentar. Gracias. Gracias, César. Brais, portavoz do Goberno. Grazas. Reiterar as vosas palabras en relación a persoa afectada que hoxe tivemos coñecemento, reiterar tamén esas palabras de ánimo á familia e a esta mesma persoa, e reiterar tamén a labor de comunicación e justamente de concienciación de que isto ainda non pasou, que o Concello fai diariamente con bastante ahínco, creo eu, para que a xente tome conciencia de que isto ainda non acabou. Respecto a estes 3 puntos, suscribo o que dixo a alcaldesa, xa o explico suficientemente, tamén os acordos que traen aquí as comisións. Matizar e recordar un par de cuestións que eu creo que son importantes. Primeiro, esta Casa do Maior é un novo servicio social que non existe, a día de hoxe non existe, e que se vai a poner en marcha. Por lo tanto, é unha mellora desa oferta de servicio público. Importante, e nos creemos, ademais, que vai haber moita demanda. É certo que vai ser un horario flexible, o horario máximo o que van a atender a persoas é de 8 horas e vai a depender da necesidade dos solicitantes. Está por ver aínda, evidentemente, aínda que sea xestión privada, está regulada e está suscrita a uns parámetros públicos, tanto da Xunta de Galicia, que é quen subvenciona, como do propio Concello, que colabora ofertando un espazo para que sexa posible este novo servizo. E, en segundo lugar, cabe recordar, e desde logo este goberno fainos reiteradas veces, e non se vai a cansar, facíamoslo cando estábamos na oposición, reclamando tamén que Ribadavia necesita e merece un centro de día.
e ademais non se entende como na comarca algún concello bastante de menor entidade que o de Ribadavia, porque hai que é triste ter que recordalo, pero os ribadavienses temos que facelo, porque só basta con ver moitas veces o trato que algunha administración nos dá de que Ribadavia é a capital da comarca, e además Ribadavia está disposta con todos os gobernos que houve e seguramente haberá. Ribadavia sempre está disposta a compartir servizos e a colaborar como capitalidade, con toda a generosidade que eu creo que sempre tivo e terá Ribadavia, e nese sentido desde logo o centro de día é un exemplo máis. Poderemos falar do novo asilo, onde vemos, por exemplo, tamén como hai algunha entidade da que despois seguramente poderemos falar, algunha entidade que subvenciona asilos privados ou asilos en concellos con menos cidadáns, con menos vecinos que o de Ribadavia, e polo tanto creemos tamén que esas administracións co fan con toda a legitimidade tamén ten un debe, e desde logo a labor deste goberno, e agardamos que sexa acompañado e apoiado pola totalidade do Concello de Ribadavia e do Pleno, de reclamar esas institucións tamén o mesmo. En definitiva, esta Casa do Maior pode ser o primeiro paso para o que desde logo debe ser, agardemos o antes posible, un centro de día en Ribadavia. Agradecer os votos a favor e agardemos que isto sexa o primeiro paso. Ben, gracias, Brais. Entendo que fican aprobados os 3 puntos por unanimidade. Continuamos co punto número 6, aprobación da conta xeral de 2020. Unha cuestión administrativa de mero trámite, son cuestión técnicas perfectamente realizadas polos servizos de intervención e tesourería. Se alguén quere intervir, se non procedemos a votar. Sí, perdón. Quería comentar que, bueno, que evidentemente é un documento redactado e refrendado por intervención. Que pasa que, bueno, non sei que nos hubiera gustado, xa que é un documento tamén importante, e nos vamos a pronunciar, pois, non sei, que nos hubiera, xa sabemos, eu non sei moi ben como funciona, pero supoño que aí nese documento estarán gastos, ingresos, o que se gastou esta partida ou non. Entonces, eu como concelleira xa sei que o podo pedir, pero non, creo que non nos achegaron un documento, non sei se está aquí ou, claro, entonces vaise facer público, vaise expoñer a público, se o sei. Entonces, bueno, a nos, cando nos temos que pronunciar sobre algo, pues eso, nos gustaría por lo menos haber tido... Sí, agora te explica o interventor. Vale. Vamos a ver, la cuenta general tiene una comunicación que antes del 1 de mayo tiene que estar sometida a dictamen de la Comisión Informativa correspondiente. Ya se sometió en el mes de marzo en la Comisión Informativa de Hacienda y Especial de Cuentas, se dictaminó favorablemente y se acuerda exponer al público durante 15 días o días más hábiles. Estuvo expuesta al público, estuvo expuesta al público para que presentaran alegaciones. No se presentaron alegaciones, entonces se trae al Pleno para su aprobación definitiva. No obstante, en el documento del presupuesto, de hecho en concreto algún concejal le pasé, es decir, ya se lo comenté porque me lo pidió la cuenta general. Claro, la cuenta general estamos hablando de 2.000 folios, entonces claro, es un documento muy farragoso. Entonces los documentos más importantes de la cuenta general ya estaban en un apartado, un anexo del presupuesto del año 2021, que es liquidación del año 2020, que este año, por casualidad, es decir, porque se aprobó el presupuesto un poco más tarde, pues se pudo introducir, porque teóricamente la liquidación se aprobó el 28 de febrero, como el presupuesto se aprobó en marzo, así, ese documento sí que está con el presupuesto vigente, si no estaría del año anterior, aún estaría del 19, pero este año sí que están los documentos más importantes, lo que tú dices, estado de gastos, estado de ingresos, remanente de tesorería, balance de situación y tal, todos esos documentos están en el presupuesto del año 2021 en un anexo del propio documento. No obstante, si quieres alguna cosa más, no hay ningún problema, solo tienes que pedir lo que se te facilita. Gracias por la aclaración, Vicente. Mariluz? No, simplemente decir que vamos a votar a favor e nada máis, gracias. Brais? Ben, pois entón procedemos a votar. Votos a prol? Fica aprobada por unanimidade.
Punto número 7, modificación orzamentaria. Esta modificación, a finalidade de dotar de orzamento a dúas subvencións, a da infraestructuras da ponte da Porca Empresarial e a reparación da ponte da Veronza, que é unha colaboración tamén unha colaboración coa Asociación de Veciños de Agroba a Archabolas e o Seixo para a adquisición dunha motobomba de auga. Tamén desde o Concello reclamamos a Deputación pois que licite a obra da ponte da Veronza para que se remate de cara ao próximo inverno, xa que, climatolóxicamente este tempo é o máis propicio para esta obra. Entón, que máis hai? Sí, vai tema de personal tamén incluído, brigada de obras e... Lo de la bomba sumergible para los vecinos. Sí, sí. Vale, entón vamos a pasar a debatir. Maite, ten unha palabra. Bueno, sí que é verdad que se nos presentou xa en comisións e, é importante tamén pois as explicacións que se dan en comisións porque pregunta e aclaran dúbidas que se poden ter. Entonces creo que o portavoz que fora o que explicara, eu preguntara as obras que se iban a facer no parque, creo que me contestara ceras e algo máis. O do persoal tamén dixo que eran a 3 persoas que se lle vai ampliar o contrato que están por empregabilidade. O da ponte da Veronza, que me parece importantísimo que se faga e que se empece xa, porque, como decides, é unha época moi boa, ya que a ZOA creo que tamén ten que levar un envelhecemento, porque xunto coa tráfico, que tamén vai cambiar algunhas cousas, xa é unha zona que se está poñendo un poquinho de conflito, sobre todo nesta época estival, que hai acceso ás piscinas, acceso ao ambulatorio e acceso á zona recreativa. E despois no da Asociación dos Veciños, que non sei se son Asociación de Veciños ou como traída de aguas ou como son, que tamén nos parece estupendo, pero hai moitos veciños que creo que o goberno que o sabe, que teñen reclamado que lle chegue a auga municipal, non? Despois uns estarán totalmente en contra. Claro, cada un fai o gasto de agua que lle parece correcto, porque os que chegan de vacacións dirán, pois eu non gasto en todo o ano e agora gasto. Entonces, claro, hai que ter estas axudas ou subvencións que se conceden ás asociacións, pois non hai que ter cuidado, pero como digo, non nos parece mal, pero hai que, o mellor, pensar en facer o que vai custar facer, evidentemente, pero que levar desa agua e que cada un decida se se quere enganchar ou non. Eu penso que unha vez que varios ou a maioría dos veciños o fagan, os outros tamén. Entonces, pois eso, que vamos a votar a favor, pero, que en outros concellos se optimizan as xestións de traídas, se optimizan as axudas a asociacións sen ánimo de lucro, que tamén está moi ben, porque esas asociacións tamén fomentan actividades e tamén fomentan outras cousas, pero a veces tamén hai que ter cuidado con estas cousas. Grazas. Ben, gracias, Maite. Mariluz. Sin nada, gracias. Como apuntou Maite, xa tratamos en comisións este punto, xa intercambiamos opinións dos distintos grupos, polo tanto, nos simplemente anunciar que imos a votar a favor, nada máis. Gracias. Gracias, Mariluz. Brais. Moi ben, gracias, Noelia. A ver, varias cousas. Son 4 modificacións, unas son máis importantes que outras, pero, para nós son todas importantes. Primeiro, e quizás empezo pola máis creativa, pero quizás a máis simbólica, creo eu, que é a colaboración que este Concello fai con un grupo de veciños de Chabolas, Ventosela, o Seixo e a Agroba. É unha parroquia con bastantes problemas recurrentes respecto da auga. Normalmente cando ven este tempo, é certo, fai bastante tempo xa en anteriores gobernos todos colaboraron con esta asociación e nós evidentemente continuamos con ese traballo.
creemos que, bueno, como mínimo, desde logo creemos que vai a mellorar a prestación, pero o goberno é consciente que non é a solución definitiva en absoluto, pero nós tamén creemos, e así estamos en comunicación con estes vecinos e con outros, desde logo que hai que reclamar de maneira unitaria, desde logo que todos os vecinos estean suxeitos á rede municipal. Dito isto, non hai tampouco despois, digámoslo por así decirlo, hai que ser moi serios e moi rigurosos, porque eso supón un investimento importante. O que non ten sentido é que se faga un investimento importante e despois moitos ou algúns non se queran dar de alta, non? Nos entendemos que ten que haber un compromiso recíproco. E non é unha cuestión de vontade do Concello. Desde logo este goberno, e creo que este Concello ten toda a vocación para que todo o mundo que é veciño de Ribadavia e todos os territorios de Ribadavia se suscriban á rede municipal, facela máis ampla. O que sucede é que tamén o que se chama Aguas de Galicia e Xunta de Galicia, que é quen ten a potestade en esta cuestión, desde logo a súa participación e a súa involucración debe ser maior. E cando digo debe ser maior, estou sendo moi xeneroso, porque na realidade están desaparecidos desde fai demasiados anos de Ribadavia. Vale, e o que supón é, desde logo, bueno, evidentemente, supón que a rede municipal e a suposta ou posible ampliación, e xa non quero falar neste pleno das posibles novas captacións de auga, desde logo se nos quedan moi lonxe, é algo moi desexado e, sin embargo, moi lonxe, porque un concello como de Ribadavia, con orzamento de un pouco máis de 4,5 millones, non pode facer un investimento tan grande en solitario. E estamos vendo reiteradas veces como en outras administracións, evidentemente xa sabemos de que cor política sí están tendo, e desde logo nos creemos que isto non pode ser acostumar aos cidadáns supostamente libres nunha democracia, a ese condicionamento constante de si están os míos hai dinero e se non están os míos non hai dinero. Creemos que isto nas democracias isto non funciona así. Non debe funcionar así, polo menos para este goberno de Ribadavia, este goberno progresista. Outra cousa é que eses modelos si o defendan en outras latitudes. Creemos que o BNG non, eu creo que non, verdad? Creo que non. Entonces, nese sentido, bueno, creemos que a unidade veciñal é importante, a unidade dos grupos municipais con eses veciños para amparalos en todo o que poda é importante, e a reclamación nas administracións que competen tamén son importantes. Desde logo, así o decíamos cando estábamos na oposición, e así o vamos a seguir batallando cando estamos agora no goberno, en tarefas de goberno. As outras modificacións son tamén importantes e polo menos sustanciais. O parque empresarial é certo que non se vai a resolver tamén a situación do parque empresarial, que daría para outros moitos episodios, e algún día este pleno tamén o abordará, pero desde logo, bueno, hai unha subvención de mellora desa infraestructura e, polo tanto, o que fai esta modificación simplemente é poñer a participación do Concello que lle toca. Pero o problema do parque sigue existindo, e é un problema, evidentemente, de que a fase 3 está ralentizada, no mellor dos casos, e, evidentemente, hai un problema con solo que é público, que foi subvencionado e que neste momento ainda non revertiu no público outra vez, porque xa caducou ese suposto contrato e hai parcelas que están sendo ocupadas e non se poden liberar neste momento. Este Concello e este goberno lo está intentando, porque un polígono sin empresas, afortunadamente hai bastantes, unha delas grande. Tamén quero aproveitar para reclamar que, desde logo, a filosofía deste goberno debe ser que as empresas, desde logo, contraten tamén veciños e veciñas de Ribadavia, porque para traer xente de fora, bueno, evidentemente xa están outros polígonos. Creemos que os veciños de Ribadavia deberían, sempre que, evidentemente, e os hai moitos e moi vos profesionais, deberían tamén ser contratados no noso polígono. Entonces, isto evidentemente non vai arranxar a problemática do Concello.
que son moitas, como ves, Maite, como ven, e nos podemos escoitar o resto de compañeros e vecinos, son moitos os problemas que ten Ribadavia. Evidentemente, levamos un pouco tempo e, desde logo, creemos que estamos facendo cousas importantes, pero é certo que tamén pouco a pouco, porque a problemática moitas veces se escondeu con grandes fogos de artificio e a problemática estaba aí. E eu creo que, francamente, con toda honestidade, creo que hai que empezar a ponerle nome e apelidos os problemas que ten Ribadavia. Entre eles tamén o do padrón municipal. Igual, moitos vecinos e compañeros non o saben, pero que Ribadavia en 2020 baixou de 5.000 habitantes. Por primeira vez na súa historia. Baixou de 5.000 habitantes. E os funcionarios e os traballadores municipais están neste momento facendo un traballo espléndido e foron capaces, ou van a ser capaces, eu considero, de revertir esa situación. Entonces, Ribadavia está con moitos problemas. Y estuvimos 2 años que parece que aquí esto era la quinta maravilla del universo, que todo iba bien, que íbamos a tener 50.000 empresas, que íbamos a llegar a 10.000 habitantes y que todo era fantástico. Y ahora llega un nuevo gobierno y ve que de eso no hay nada, que la realidad es muy dura y que hay que batallarlo diariamente. Entonces, es cierto, estas modificaciones no van a mejorar sustancialmente, pero desde luego creemos que hay que defender nuestros intereses. Por último, o da Puente da Veranza. Este goberno xa reclamou por activa e por pasiva a xilidade, fixo os seus trámites, cando a alcaldesa e a tenente de alcalde teñen reunións coa Confederación Hidrográfica, trasladan unha serie de cuestións, de trámites tamén, non só de inversións para este municipio que o fixeron, sino tamén de agilizar trámites, e o logran. Nos chega a noticia, a pesar de que estaba anunciado unha subvención de 100.000 euros para reformar a Ponte Medieval da Veranza, e resulta que non había eses 100.000, sino que faltaban 10.000. Daí ven esta modificación. E é importante que isto se saiba. E entonces aquí estamos, o Concello de Ribadavia, intentando, evidentemente, chegar. Pero que ademais xa fai 3 semanas, fai semanas que xa trasladamos o noso compromiso para que isto se fixera o antes posible. Por lo tanto, fai 3 semanas que podría estar empezado este proceso de licitación, que é algo tedioso, porque é un procedimento aberto, e evidentemente que vai a alongarse algúns meses. Entón, máis que a propia Confederación e o propio Concello advirte que os meses propicios para facer esta obra, evidentemente, son os meses estivais, que é cando o caudal vai máis baixo. Bueno, evidentemente, nos consideramos que isto xa está en máis da Diputación, fai 3 semanas, e estamos pedindo por activa e por pasiva non só que faga e resolva esta cuestión, sino que algo que ainda é bastante máis grave, que é que reciba a representantes legítimas e democráticas do Concello de Ribadavia e dos vecinos de Ribadavia, que a día de hoxe non foron recibidas. A día de hoxe, desde o 3 de maio, ainda non foron recibidas. Cando estamos vendo desfilar por activa e por pasiva polo despacho da Diputación Provincial a moitos e moitas alcaldes e alcaldesas. Entonces creemos que, de verdade, Ribadavia non debe, polo menos mentras estea na nosa man, admitir un trato injusto, vexatorio, desde logo discriminatorio, porque ao final os que apagan son os vecinos, non somos os partidos, nin os grupos de goberno, nin de oposición, somos vecinos, e desde logo para defender os vecinos a nós forzas nunca nos van a faltar. Gracias. Grazas, Brais. Unha segunda quenda, Maite? Non? Luz? Non? Ben, pois vamos a proceder a votar. Votos a prol da modificación orzamentaria. Brais? Perdón, alcalde. Fica aprobada. Pasamos ao punto número 8, convenio de colaboración entre o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e o Concello de Ribadavia para a xestión e cofinanciamento da Escola Infantil do Concello de Ribadavia. O convenio anterior estaba rematado o seu prazo de vigencia, remite, para aprobar o novo convenio que non supone unha modificación relevante de cara ao anterior. Deixar claro que esta aprobación deste convenio non supone ningún tipo de renuncia a obra de reforma da escola infantil. Temos unha engádega que
que incluir. Antes de comenzar, si leste primeiro ou le Brais a engádega? Sí, Brais. Vale, gracias. Gracias, Noelia. Vamos a ver, a nosa proposta de emenda, evidentemente, manter ese acordo e engadir en relación co que tamén antes se mencionaba no anterior punto, aprobar o acordo do Pleno Municipal para solicitar que se cumpra o compromiso anunciado por parte da Xunta de dotar a Escola Infantil da Liña Azul de Ribadavia dun novo edificio e instalacións tal e como está aprobado e recollido nos orzamentos de 2021 da Xunta de Galicia. É obvio, non obstaculiza nin modifica a intención da proposta inicial e ao mesmo tempo pon luz e recalca a necesidade de que se adquira e se materialice ese compromiso que está anunciado e además está concretado nos orzamentos de 2021 da Xunta de Galicia. En ese sentido, creemos que debería ter o apoio de todo o Pleno. Gracias, Noelia. Ben, secretario. A Comisión Informativa de Contas, Economía e Dereitos Sociais, na súa sesión de data 17 de xuño de 2021, adoptou o seguinte dictamen: aprobar o convenio de colaboración entre o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e o Concello de Ribadavia para a xestión e cofinanciamento da Escola Infantil de Ribadavia coa seguinte salvidade: queda excluída expresamente a cesión do local baixo esquerda coa seguinte descripción: local situado na zona esquerda da planta baixa da edificación visto desde o patio. Facultar a señora alcaldesa doña Noelia Rodríguez Travieso para a formalización do presente convenio. Someter a votación a proposta obtense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE 2, Ribeiro en Común 1, reservarse para o pleno PP 2 e Bloque Nacionalista Galego. Fica aprobada levándose a pleno en calidad de dictamen. Gracias, secretario. Quen dá para o BNG, Maite? Sí, bueno, en este punto moi breve imos a votar a favor. Como dixecho, é un convenio que hai que expirou, que hai que renovar e bueno, sobre todo con esa engádega, bueno, pues, como se dixemos, o noso grupo nunca quixo que desaparecera, que se pechara o colexio, pero bueno, ahora xa que ese edificio está aí, pues creo que se debe dar unha continuidade que mellor que facelo como acabamos de mencionar. Imos a votar a favor, grazas. Gracias, Maite. Mariluz, Partido Popular. Sí, nós tamén imos votar a favor, obviamente o convenio é un mero trámite e a engadega pues, tamén estamos totalmente de acordo, imos manter o noso voto favorable, nada máis. Ben, Brais, voceiro do Goberno. Ben, grazas aos grupos por votar a favor e apoiar desde logo esta reclamación que propuxo aquí o Goberno e que desde logo creemos que é a batalla que hai que dar. Mencionar que justamente mañá se vai a cumprir un ano da movilización que é parte importante, pero non mayoritaria e polo menos non mobilizadora suficiente para conseguir os obxectivos. Se mobilizou e se protestou contra o peche dun colexio emblemático, donde evidentemente os grupos da esquerda estivemos todos apoiando e suscribimos dita movilización cos nosos veciños sin máis, querendo que un colexio tan importante cunha infraestructura que algúns membros do goberno visitamos recentemente e nos daban e comentábamos que nos daba moita pena que se pechara ese colexio. Ademais, sabendo que é un modelo moi próximo aos CRA, que están facendo un traballo espléndido e que vemos que tamén podría ser aplicable nese colexio, máis alá das masificacións. A Xunta de Galicia e o Partido Popular non quixeron naquele momento frenar ese peche, eso é así. Unha parte manifestou da sociedade a súa negativa e evidentemente nós, creo que todos lembrades, ese edificio se pode compaxinar con colexio algún día. Desde logo, e se seguimos no goberno e estamos no goberno, vamos a intentar que así sexa. Non renunciamos a que volvan colexio para, por exemplo, para a parte de arriba, ou proxectos educativos, porque non sempre ten que ser a educación reglada. Os proxectos educativos son moito máis amplos e desde logo poden ser moito máis versátiles que un simple colexio reglado. Nese sentido, esa infraestructura desde logo está en moi bo estado e creemos que hai que dar un uso, por menos este goberno así o vai a defender e intentar. Gracias.
Grazas, Brais. Entendo que fica aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 9, aprobación definitiva da ordenanza de circulación da Vila de Ribadavia, estimación de alegacións. Respecto aos textos da ordenanza de circulación inicialmente aprobado, no prazo de exposición pública e alegacións, o grupo de goberno, o portavoz do goberno, incluiu unha alegación coa finalidade de engadir unha serie de modificacións que melloran o texto definitivo sen alterar o sentido da norma. Secretario, por favor, pasale do... Proposta de acordo, aprobar expresamente con carácter definitivo a redacción final do texto da ordenanza da circulación de Vila de Ribadavia, unha vez resoltas as reclamacións presentadas e incorporadas as mesmas as modificacións derivadas da alegación estimada presentada por don Brais Fidalgo Martínez, voceiro do Grupo de Goberno, con registro entrado no Concello número 3423 de 17 de xuño de 2021. Publicar o devanduto acordo definitivo co texto íntegro da ordenanza de circulación da Vila de Ribadavia no boletín oficial da provincia e cabaleiro do anuncio do Concello, entrando en vigor según o previsto no artigo 70.2 da Lei de Bases de Réxime Local. Gracias, Francisco. Queda de Maite do BNG. Bueno, penso que a aprobación da definitiva ordenanza de circulación, pues que queda algo que xa todos os grupos tamén estábamos non digo desexando, pero bueno, que se levara a cabo, por así decirlo. De feito participamos activamente, creo que todos, en cousas que nos parecían que se podían cambiar, sobre todo que pensamos que se poderían mellorar, porque dende logo cando se intenta cambiar algo sempre, por lo menos por a miña parte, por o noso grupo, sempre intentando mellorar. Seguramente terá críticas de detractores, terá de todo, como todo, porque nunca se fan as cousas a gusto de todos, pero penso que o que se consensuou, o que se chegou a acordo naquele momento cos grupos, pois que foi pensando iso, na mellora do tráfico, na mellora de que se poida aparcar correctamente e de que, eu sempre o digo, de que impere o civismo, que creo que vai ser o máis difícil, de verdade, porque custa moito cumprir as normas e custa moito facer as cousas ben nun sitio tan pequeno como é o noso, que digo que sempre hai sitios para aparcar de sobra, temos o parking, e sin embargo, pues a veces empeñámonos en andar cruzados por todos os lados. O que se as alegacións, pues parecennos tamén correctas. Penso que o BNG se olvidou presentar, como xa se mencionou en comisións, que nos tamén creo que eso non está incluído, que pedíamos que a rúa desde o pabillón hasta nacional que se intentara facer dun solo sentido. Penso que eu non o registrei, por lo menos, e penso que non estaba esquecíme, a verdade. Despois cando se presentou definitivamente, pois acordeime deso. E nada, pois que vamos a votar a favor, porque xa no seu día así o fixemos. Gracias. Gracias, Maite. Quen dá do Partido Popular, Miguel? Nada, reafirmar a nosa posición do pleno que se trouxo a primeira vez para antes das enmendas. Non estamos en contra de unhas enmendas, simplemente vamos a absternos porque consideramos que, bueno, participamos evidentemente na confección desta ordenanza. Non nos, ao modo de ver deste concello, non creo que se pechara realmente o acordo, o camiño que levaba nas reunións anteriores, pero bueno, non vamos a ser obstáculo para que salga adiante, evidentemente, vamos a absternos tal como se presenta. Gracias, Miguel. Brais? Ben, grazas. Bueno, grazas polo menos que non hai ser ningún voto en contra, ainda que é paradóxico, polo menos chama a atención, a mí chama, supoño que os nosos vecinos e os nosos compañeros tamén, de que se diga na mesma frase que se participou activamente, pero que se van a estar, non? Isto é o Partido Popular de Ribadavia. Creo que paradigma da súa forma de facer política
bueno, fora bromas, creo que tamén é agradecer que non haxe ningún voto en contra, pero a abstención agardo, porque normalmente os que entenden a política así sempre esperan, porque a unha norma calquera do mundo pode ser mellor, peor ou regular, pero incluso as mellores, a súa dificultade estriba sempre na súa implementación. E agardo que a abstención non sexa o primeiro paso simplemente para facer oposición á implementación da norma, que normalmente en outras latitudes é o que se acontece facer. Agardo que haxa lealdade si se dice que se está a favor e que neste período de un mes que houve para facer alegacións de todos os grupos, se non se fixo, que se asume esta norma, máis alá do que se vote aquí. Por lo tanto, a lealdade na súa implementación debería ser obrigatorio para todos os grupos. Agardo que así sexa e estou seguro que así será. Por lo menos desde este grupo así o esperamos. Porque, evidentemente, a súa implementación é o máis difícil. Xa o dixemos con anterioridade e o reiteramos. Esta é unha das moitas modificacións que creemos e que consideramos que hai que facer. Esta é a primeira. O dixemos, nós creemos que se pode, esta é a intención, despois da implementación veremos se mellora, se non se mellora, se todo sigue igual, ou se evidentemente se todo sigue igual, todo sigue mal, porque a realidade é que o tráfico en Ribadavia é un problema desde fai décadas. Tampouco aspiramos, seríamos moi arrogantes desde este goberno se aspiráramos a facer o tráfico perfecto en moi pouco tempo. Non é a nosa pretensión. A nosa pretensión é moi humilde, que é intentar mellorar a vida de moitos veciños e de moita xente que nos visita. Por eso, de aí vai destinada a proposta de Eurazul, a proposta de mellora, de ampliación, de franxa horaria no aparcadoiro, e tamén para os veciños que non teñen un aparcamento, facilitarles que teñen unha zona de estacionamento. Pero siguen pendentes moitos puntos negros do noso municipio, en canto a tráfico, queríamos decir. Entre eles, por exemplo, a zona da Verenza. A zona da Verenza sigue sendo algo pendente, e sigue sendo algo pendente de todo o plenario, e que a nosa pretensión, evidentemente, é no que queda de legislatura sentarnos e seguir falando entre os grupos e abordar conxuntamente unha solución, porque a realidade é que sigue sendo un punto negro, ademais, donde se concentran infraestructuras educativas, infraestructura sanitaria, de lecer, ahora no verá a área recreativa, e consideramos que desde logo é un punto que non pode seguir así moito tempo, pero ao mesmo tempo hai que compaxinalo con que ali vive moita xente e que non todos teñen zona de estacionamento, co cal digamos que temos que conxugar estes todos os elementos e intentar mellorar, pero desde logo que non podemos facer, polo menos pola nosa parte, non vai a ser a de non mollarse, nin a de propoñer propostas, nin de traer ao pleno estas propostas. Outros decidiron por esta estrategia, igual partidariamente máis inteligente, o tempo quitará ou dará razón, igual partidariamente máis inteligente, pero de cara aos veciños a obriga dos gobernos é sempre arriscar e facer propostas e traer propostas para a solución. Veremos se oxalá sexa o comezo da solución. Cando salga aprobado no boletín oficial da provincia, evidentemente, entrará en vigor. Sin máis, moitas gracias ao Benega polo voto a favor e, polo menos, ainda que non votaron en contra, lamentar que non votaran a favor o Partido Popular. Gracias. Gracias, Brais. Procedemos á votación. Nós votamos evidentemente brevemente a abstención, non temos que votar o que nos diga o portavoz do goberno. Entendemos que, cando digo que participamos activamente, tanto vostede como algún membro do seu grupo estuvo en alguna reunión da Comisión de Tráfico e quedamos emplazados a ter unha definitiva reunión para consensuar un texto final entre todos os grupos. Esa reunión para ustedes sentarse para esos puntos negros que hai que abordar en un futuro. Eso foi o que faltou, sentarse por última vez, que así se quedou. Evidentemente, nós non estamos xa legitimados porque, claro, facíamos cousas mal e ustedes con bo criterio votaron os do goberno. Pero, claro, ahora usted presenta esta
esta ordenanza que acolle moitísimas cosas das que se falaron nesas reunións que se mantiveron entre grupos, pero non todas, evidentemente. Entonces nos votamos en falta esa última reunión, simplemente. Non queremos, non vamos a utilizar a política da confrontación con esta ordenanza, nin vamos a facer poñer pau nas rodas, nin moito menos, que esa non é a nosa forma de facer política. Entonces, simplemente abstémonos, porque consideramos de que algúns puntos que había que consensuar entre todos os grupos non se fixo esa última reunión, que entre todos habíamos quedado de facela, simplemente, nada máis. Non quero polemizar máis con ese tema, que creo que a postura do Partido Popular medianamente clara nese sentido. Eu quero decir que non vamos a entrar en debate, pero desde que se aprobou inicialmente no mes de abril ata que se leve de nova comisión pasou un mes e houve un prazo para incluir alegacións. Entón, agora sí vamos a proceder a votación. Non, me dices só un minuto, por favor, só un minuto, porque eu concordo contigo. Vexo que o Partido Popular prefire polemizar e eu concordo contigo que nós non debemos facelo e desde logo non é a nosa pretensión, pero un matiz, non faltou sentarse porque hubo 50 reunións, hubo 50 procesos no que se puderon facer diálogo, hubo unhas comisións informativas, evidentemente, e hubo unha semana para abordar algo que xa viña moi manido e moi falado. Pero ademais, falar de que se vos votou do goberno, eso sí que xa me parece xa o colmo. Aquí non se votou a ninguén. Creo que vostede coñece as reglas democráticas da administración local e verdad? Ben, pois entonces aquí non se votou a ninguén. Igual que antes tampouco se apoiou a ninguén para que vostedes gobernaran, e vostede o sabe. Por lo tanto, para o ben ou para mal, as normas democráticas e de elección de goberno son as que son. Vale, non entro tampouco, evidentemente, na persecución que se fai en redes sociais por parte de membros destacados do Partido Popular respecto tamén, entre outras cousas, a normativa de tráfico. Vale? Sí, a normativa de tráfico e a todo o que fai este goberno. Que, evidentemente, vostedes teñen esa estrategia. Eu tampouco vou entrar neso. Solo vostede dice que é libre para votar o que queira e nós, evidentemente, somos libres para opinar tamén do que votan os demais. Solo faltaría que isto, por ahora, este o Concello de Ribadavia, Ribadavia. Non son outras institucións onde poden pasar ese rodillo. Aquí non. Aquí isto hai diálogo, todos os grupos se expoñen e evidentemente nós tamén temos dereito a debater e a opinar sobre vostedes. Solo faltaría, verdade? Pois eso, gracias. Ben, agora si pasamos a votación. Votos a prol da aprobación definitiva da ordenanza de circulación. Votos en contra. Abstencións. Ben, fica aprobada. Temos dúas mocións do BNG, unha de mantemento do tráfico ferroviario na liña Ourense-Vigo e a mellora das infraestructuras e outra de aprol de reposición das liñas de autobús no noso concello e non aplicación do sistema de baixo demanda. Eu pregunto a Maite, ao tratarse os dous de servicios públicos, se podemos debatila conxuntamente e votala por separado? Feito, eu vou empezar dicindo que como son máis ou menos do mesmo que sei, para mí non hai problema. Perfecto, gracias Maite. Señor secretario. A Comisión Informativa de Contas, Economía e Dereitos Sociais, na súa sesión data 17 de xuño de 2021, adoptou o seguinte dictamen: demandar á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade o mantemento das liñas de transporte nas condicións en que se prestaban antes da recente aprobación do Plan de Transporte Público de Galicia. Dirixirse á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade para que manteña a anterior circulación de buses ou minibuses na prestación do servicio de liñas de autobús. Trasladar este acordo aos demais concellos da comarca. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, BNG, resérvanse para pleno, PP, PSOE e Ribeirón Común. Fica aprobado levándose a pleno en calidad de dicta. Grazas, secretario. Maite, explicarnos as mocións, por favor. Ben, grazas. Bueno, eu vou seguir entonces o tal a orden como veñen as mocións. Entonces, primeiro vou tratar a moción do BNG a prol do mantemento do tráfico ferroviario na liña Ourense-Vigo e a mellora das infraestructuras. Bueno, é algo que se intuía, digámoslo así, porque claro, este inverno xa vimos que houve varios derrubes nesta liña e tampouco se planificaron pois ni reformas ni melloras na liña. Entonces
ves anunciando que os trens que comunican o sur galego co interior pois van deixar de circular por esta vía de Vigo-Ourense e van a pasar a facelo por o corredor atlántico entre Vigo e Santiago, que, bueno, incluso hai algún alcalde que dice que, pero sin parar en Compostela, un alcalde moi cercano a unha ciudad que eu quero moito, por certo. A nos parecenos unha decisión moi injusta e moi ineficiente, porque ainda por encima vais a percorrer máis kilómetros, dos 132 aos 178. E o aforro en tempo, pois, creo que van a ser como 5 ou 7 minutos. Entonces, todas as localidades que se atopan entre Vigo e Ourense, incluída Ribadavia, quedan sin este servicio, pero bueno, vamos a seguir desmantelando autobuses, vamos a seguir desmantelando trenes e vamos a seguir desmantelando, como acabamos de decir, pues, o transporte público, que en definitiva o que se trata. Nós non aceptamos esta decisión, non a aceptamos, entonces pedimos que, aparte de intentar mellorar, que é o que hai que facer, esa liña, porque xa sabemos que ten moitos problemas, pois que non se tome esa decisión de que estes trens pois non paren, non pasen polo noso concello. Entonces, por eso traemos esta moción e intentamos que o Concello de Ribadavia pois que tamén se posicione en contra deste desmantelamento. En canto a liña dos autobuses do noso Concello, en unhas comisións trouxe a moción, é verdad que a presentei ese día as dúas, despois ainda presentei, bueno, por ao día seguinte por correo electrónico outra que xa tiña preparada. Eu, neste autobús, eu referíame, supoño que se entendeu, a unha liña que se facía desde Ribadavia hasta Pazos de Arenteiro. Supoño que se entendeu que era ese autobús que eu demandaba que se suprimía baixo demanda, porque ese autobús a toda agora, incluso no só día chegou a funcionar mañá e tarde, cando, porque claro, ele vive bastantes anos traballando ali en San Francisco, entonces ese autobús ten unha parada ali, vale? Eu vexo a xente que colle o autobús, que demanda o autobús, que me preguntan continuamente. Eu refiro, porque agora esa liña xa non funciona, só funciona baixo demanda. Entonces eu referíame a esa liña, porque o Concello de Servicios incluso nos pasou uns horarios, xa sabemos que hai máis autobuses que fan dende outros concellos, outros servicios, o autobús que vai hacia Vigo, pero esta liña xusto é a que arranca de Ribadavia, vai a Sampaio, pasa por Sant André e continúa hasta Pazos de Arenteiro. Entonces, pois é unha liña que mellor tampouco ten tanto uso, pero sí que hai xente cercana que mellor, en lugar de utilizar un taxi, perdonando que un servicio máis caro e se funciona baixo demanda, pois este autobús pois lle facía moi boa comunicación e lle servía para vir a Ribadavia a arranxar pois o que sempre decimos, temas de bancos, facer a compra, vir ao médico, porque hai xente que non ten coche propio e sobre todo afectalle o que sempre decimos, a xente maior e os que menos recursos teñen. Entonces, pois nos pedimos, sabemos que incluso, que me ten comentado, xente de cerca de Sampaio e por aí que están recollendo firmas, non sei se entregaron aquí no Concello para que se volva a restablecer. Eu xa digo, aunque non funcione todos os días, polo menos o primeiro día da semana e o último, que son cando a xente pode acudir máis a facer calquera cousa a Ribadavia, pois que se intente ter e manter. Que pasa? Que claro, a xente, pois, o mellor, o non ter ese servicio, pois deixa de vir a Ribadavia, o cal tamén penso que influye no noso comercio, e o que sempre decimos, Ribadavia, o que fuches e que eres, e que eu, de verdad, dame muchísima pena, pero como sigamos así, o que decía outro día Manuel, perdona, vamos a desaparecer do mapa, entón eu creo que temos que loitar un pouquiño, como se loitan outras cousas e se consiguen, como sempre digo, se nos quedamos calados non se consigue nada, e sabemos que cando se quere e se loita e se fai forza, as cousas quedan. Entonces é o único que pide, que se intente facer algo de forza neste sentido. Grazas. Ben, grazas, Maite. Quenda para Miguel, Partido Popular. Evidentemente nos imos votar a prol das dúas mocións do BNG, parecenos unhas mocións totalmente
acertadas e necesarias. De feito, deixademe recordar que neste pleno xa se votou unha moción do anterior grupo do Compromiso de Galicia, que está no goberno, o señor Manuel Vázquez, para pedir que o AVE pasara por San Cristóbal, e iban parar en San Cristóbal. Entonces, digo que pode ser ambicioso nas peticións, non? Pode ser ambicioso nas peticións. Debe ser unha petición moi ambiciosa que creo recordar en este pleno se aprobou por unanimidade no goberno 2015-2019. Entonces, claro, todo é posible, non? Eu nesta moción que presentas para Renfe, para o tren, eu incluiría instar a Xunta que faga esa demanda e o Concello tamén que a faga directamente ao Ministerio ou a Renfe que corresponde ao servicio de tren, non? E despois o tema dos autobuses, nas comisións hubo un pouco de, o concelleiro de servicios do Concello de Ribadavia dixo que ese mismo día había estado co responsable de mobilidade da Xunta de Galicia en Ourense, xa manifestou el que iso é inviable, xa dixo, de feito, invitou a Concello do Bloque a retirar a moción. Pero nos pedimos ao goberno que ese espírito que tiña Manolo no seu día para ese tren de alta velocidade, que o siga mantendo tamén co autobús, e que pelese dentro do Concello para que se repoña ese servicio e se aumenten os servicios dos autobuses. Algunas que as administracións superiores moitas veces negan servicios ou teñen a súa política xa definida e moi encorsetada, a mellor hai que tamén loitar desde o Concello para por lo menos os vecinos, non? Simplemente eso. Por eso, nas dúas mocións votamos a favor e instamos ao Concello a que loite para que se restablezcan e se envíen os servicios de tanto ferroviarios como de autobús para o Concello. Gracias. Grazas, Miguel. Que anda para decir o goberno, Brais? Ben, grazas. Os grupos que conforman o goberno de Ribadavia levan demasiado tempo, moitos anos, loitando pola mellora das infraestructuras, pola mellora do transporte público nesta comarca e nesta vila de Ribadavia. E ademais nunca, a diferencia, por exemplo, hai que dicilo, do Partido Popular, nunca mira a cor política das outras administracións para defender os intereses de Ribadavia. En consecuencia, nos vamos a votar a favor destas mocións. Creemos que unha comarca e unha Ribadavia viva só serán posibles se hai un transporte e unha rede de transporte público viva. Hasta ese punto somos conscientes e por lo menos intentamos ser coherentes que este goberno nos orzamentos, eu quero recordar por lo menos nos últimos anos, no anterior goberno non foi así, creou unha partida de mobilidade justamente para intentar reforzar na medida do que se poida esa política de transporte público. Evidentemente, aquí non temos bus urbano e hai que recordar que o taxi tamén é un transporte público. Isto é importante, evidentemente, con menor impacto e evidentemente con traxectos determinados e tal, e o seu público máis concreto, pero tamén é servicio público. E desde logo que é reivindicar esta cuestión para Ribadavia e para o Ribeiro para non ser básico. O fixemos na oposición e agora o faremos desde logo evidentemente representando a todos os vecinos, que é ao final o que importa, porque os vecinos igual que a este goberno, lle dá igual que non este gobernando en Santiago ou en Madrid, o que queren é evidentemente a mellor infraestructura e os mellores servicios para ir facer as súas xestións a Ourense ou para ao mesmo tempo, como dixo Maite, e por eso votamos a favor tamén, para que vengan vecinos tamén a Ribadavia, claro, a facer os seus recados institucionais, que aquí hai moita sede institucional, ao fin e ao cabo somos partido judicial, somos capital de comarca, e evidentemente hai moita xente da comarca que ven aquí a facer as súas tarefas. Ao mesmo tempo, o comercio máis importante tamén está situado aquí.
Entonces, bueno, desde logo nos vamos a votar a favor. O noso goberno xa, evidentemente, ademais desta partida, como xa se dixo aquí, tanto o Concelleiro de Mobilidade como a propia alcaldesa xa está facendo as xestos oportunas para, evidentemente, defender os intereses dos veciños, que ao fin e ao cabo a este goberno é o que lle interesa. Gracias. Grazas. Quendo de peche para a autora das mocións, Maite? Bueno, pois sí, moi breve, moitas grazas a todos os grupos para apoiar o que decía o portavoz, algo que é importantísimo para Ribadavia como referente de comarca que somos. Entón, pois eso, que temos que loitar por manter os nosos servizos públicos en transporte e en todos os sensos, porque senón evidentemente pois a xente que o mellor decide ou quere vivir en Ribadavia, pois plantexarase moitas cousas, aparte de ter traballo, pois plantexarase ter os servicios en todos os sentidos, e moita xente ten que vir aquí justamente porque xa onde vive non os ten. Entonces, por eso hai que loitar por isto e por outras cousas. Moitas grazas. Grazas, Maite, totalmente de acordo. Entendo que se quitan servizos o rural acaba morrendo. Ben, entendo que fican as dúas mocións aprobadas por unanimidade. Pasamos ao punto número 12, moción do BNG en contra da ampliación da concesión hidroeléctrica do río Cerves ante o ano 2050. Señor secretario, presentaron aquí, Maite, entón a moción. Bueno, efectivamente o 16 de xuño, que creo que foron as comisións o día seguinte, saliu publicado no BOE esta resolución da Dirección General da Agua por a que se autoriza a modificación da concesión da agua do río Cerves. Entón, nós decidimos facer esta moción, a presentala para traela a este pleno, porque eu creo que no mes de abril, como di aquí, xa se aprobou unanimemente unha moción que decía pola reversión pública do aproveitamento hidroeléctrico do río Cerves. Creo que naquele momento, cando a presentamos, que todavía faltaban 4 anos, pero agora vemos que aquí, cando hai que apurar, apúrase, e xa se concedeu, pois, non só un aumento do caudal que nos parece un pouco exagerado, porque se aumenta un 50% o caudal máximo por segundo que se pode empregar, e prorroga 25 anos máis esta concesión para o aproveitamento hidroeléctrico da agua do río Cerves, que está entre Melón e Ribadavia, que afecta estes dous concellos, pero eso sí, non se contempla, como sempre, ningún tipo de obra pública, ambiental ou de mellora de tendido eléctrico en beneficio de ningún destes concellos. Eu penso que ahora está Naturgy aí, creo, no seu tempo foi... E claro, eu creo que o rendimento que lle tiñan que sacar aí xa creo que o sacaron. Todo o que van a sacar a partir de van a ser ganancias, pero os concellos e os veciños siguen sin repercutirlle para nada todas as ganancias millonarias que están sacando. Nos parece como sempre un atropelo ambiental e un menosprecio pois cara a eses concellos que poñen os seus terrenos a beneficio como sempre das grandes eléctricas. Entón, pois, presentamos esta moción para que o Concello de Ribadavia se pronuncie en contra e exixa a paralización de dita resolución. Estáse falando nestes días da tarifa eléctrica, agora anunciase, bueno, oxalá sexa efectiva, porque, como sempre decimos, e creo que tamén decimos todos os grupos, por lo menos o BNG se defende sempre, que somos o país que máis produce electricidade, nos Galiza concretamente, e sin embargo tampouco repercute para nada no abaratamiento dos nosos recibos. De feito, o BNG está recollendo tamén xa desde hai tempo firmas por todos os concellos e por todo o país para frear esta subida, e oxalá pois dende o goberno tamén se materialice nunha baixada, se pode ser de ou de calquera punto que poida abaratar o recibo. E sin máis, penso que está explicado o contido, e moitas gracias. Grazas, Maite, ben explicado. Miguel, Partido Popular. Nada, está perfectamente explicado por Maite, nos vamos a votar a favor. De feito, esta obra en su día no 99 foi unha obra que causou bastante
bastante rechazo na comarca, nes dos concellos de Ribadavia e Melón. Moita xente estábamos en contra de que se fixera, asociacións ecologistas daquela época, de partidos políticos. Eu creo que casi todos os partidos políticos. Foi unha decisión que a empresa pediu o aproveitamento hidroeléctrico desa zona, concedoselle por a norma, e estábamos en contra de que se fixera. Fixose finalmente, e agora, pues claro, parece nos vende que se hai unha renovación dese aproveitamento de hidroeléctrico que pois revierta evidentemente nos veciños e nos concellos por onde pasa, polo menos. E nada, perfecto, votamos a favor, e nese tipo de mocións vai atopar sempre o Partido Popular apoiándoas. Gracias, Miguel. ¿Quién da para Brais? Ben, grazas. Pois sí, nos vamos a votar a favor, e además gustaría mencionar un par de cousas. Primeiro, que este goberno, o goberno deste concello, enterouse ao mesmo tempo que aos veciños, co resto de veciños, pola prensa tamén desta renovación. Nos colleu evidentemente por sorpresa. Tamén, en segundo lugar, tamén recordar que as alegacións presentadas no seu día, tanto por este concello como por os grupos municipais que daquelas estaban aquí representados, como tamén por asociacións Amigos da Terra, Plataforma Ríos Limpos, por poñer algúns exemplos, tamén o Concello de Ribadavia e o Concello de Melón fixeron as súas alegacións, todas foron desestimadas. Desde logo este Concello xa anuncia a súa oposición, e desde logo vamos a intentar a facer todas o que legalmente sexa posible para alegar justamente esta decisión. Por lo tanto, vamos a votar a favor. Gracias. Gracias, Brais. Maite, pues nada, agradecer outra vez a todos os grupos o apoio, e penso que xustísimo que se faga, porque xa digo, non pode ser que se sigan enriquecendo sempre os mismos e non repercuta para nada nos veciños e nos concellos os que fan esas explotacións. Moitas grazas. Gracias, Maite. Entón, fica aprobada por unanimidade. Punto número 12, moción do BNG contra a ampliación da concesión hidroeléctrica do río Cerves. Ben, no punto número 13 temos unha declaración institucional polo Día Internacional dos Dereitos LGTBI. Entendo que vos la pasaron. Sí. Ben, dadas as noticias que hai agora co tema da Eurocopa, a UEFA proíbe, o alcalde de Múnich solicitou eliminar o campo de onde era? De Múnich. Do Allianz Arena, que quería decir, solicitou eliminalo coas cores da LGTBI no partido da Eurocopa de Alemanha-Hungría, en sinal de tolerancia, respeto e solidaridade con esta comunidade. O Concello de Ribadavia desde fai anos fixemos ondear a bandeira do Arco da Vella, tanto na fachada do Concello como no do Castelo, para apoiar a este colectivo, a estas persoas. Creemos que a visibilidade destas persoas é fundamental para vencer os presuizos e a discriminación. Todos temos os mesmos dereitos, dende as institucións debemos protexer e apoiar os dereitos das persoas. O objetivo do Concello de Ribadavia é acadar unha igualdade real entre persoas, entre iguais, nun contexto de inclusión e non discriminación. Se vos parece, o manifesto, secretario? Sí. Ben, o 28 de xuño é un chamamento á visibilidade, ao coñecemento e ao respeto das persoas LGTBI, que unha xornada na que o colectivo pon o foco en algo tan inherente como ser humano como é a diversidade, que o noeiro de percepcións e sentimentos derivan as diferentes identidades persoais e sexuais. O 28 de xuño trátase, por tanto, dunha lembranza, dunha celebración e dunha reivindicación do principio máis esencial das persoas. Todos os seres humanos nacen libres e iguais en dignidade e dereitos. Declaración Universal de Dereitos Humanos, Nacións Unidas de 1948, artigo 1º.
espírito e cor das marchas que proclaman o dereito a ser un mesmo ou unha mesma, a vivir e a desenvolverse como cada persoa decida, convive coa outra gran data que estas persoas, o 17 de maio, Día Internacional contra LGTBI, que é fobia, porque a causa da LGTBI que conta na súa historia con capítulos tan penosos como soportar a persecución criminal ou tratamentos e terapias como se estivesen enfermos ou enfermas. De feito, esta outra data de denuncia proclamouse o día de 1990 en que a Organización Mundial da Saúde desbotou a homosexualidade da lista de trastornos mentais. A transexualidade non saiu desta clasificación ata 2018. Este ano cúmprese 3 décadas da declaración expresa por parte do Consello de Europa do Dereito á autodeterminación sexual de homes e mulleres. Pero a pesar destes logros, cara a normalización, saírse do patrón heterosexual cisxénero segue a ser un camiño espiñoso con perigo incluso para a propia integridade física. Segundo os últimos datos do Ministerio do Interior, a terceira causa de delitos de odio cometidos en España foron atentados contra a orientación sexual ou identidade de xénero, con 278 casos, 12 deles en Galicia. Os registros da Federación Estatal de LGTBI multiplican estas cifras por 3 ao computar os casos nos que as vítimas non cursan denuncia ou non son atentados que non constitúen delito penal. Como marco da Administración no que se desenvolven as actuacións e políticas en calquera materia social e de dereitos humanos e especialmente no que se respecta á igualdade, as entidades locais galegas manifestamos o noso firme posicionamento e compromiso a favor das persoas LGTBI que más plus e, por tanto, condenamos calquera discriminación ou atentado tanto físico como verbal contra estas persoas, procuramos o benestar e respecto aos dereitos de calquera persoa, sexa cal sexa a súa identidade ou orientación sexual. Manifestamos a nosa preocupación polo aumento do discurso do odio e da intolerancia e traballamos para erradicar dende a política local estas condutas en calquera das súas formas ou circunstancias. Censuramos os espazos que se proclaman libres de LGTBI, eufemismo que empregan para repudialos. A eles nos enfrontamos declarándonos municipios de liberdade para todas as persoas, independentemente da súa identidade de xénero ou afinidade sexual. Promovemos a igualdade, empoderamento e integración do colectivo LGTBIQ con plans específicos acordes á súa realidade e necesidades. Colaboramos coas asociacións en defensa deste colectivo para a detección de necesidades, deseño de protocolos de actuación, visibilización da súa situación, accións de sensibilización e calquera outra medida favorable dependente da administración local. Lideramos o movimento para a construción dunha sociedade inclusiva, segura e con solucións para todos e todas. E para que así conste formalmente, queda aprobado o dito manifesto. Bueno, este manifesto é da Federación Galega de Municipios e Provincias, que está firmado do día 22 de xuño de 2021. Ben, pasamos ao punto 14. Mocións de urxencia. Sí, temos outra, o Grupo de Goberno temos outra declaración un día, o Día Internacional contra un manifesto do Día Internacional contra o uso indebido e o tráfico ilícito de drogas, que se celebra o día 26 de xuño. Creo que a tedes tamén, que vola pasaron, sí. Paso a lela tamén. A sociedade, aos gobernos e aos medios de comunicación falemos de drogas. Nestes tempos de coronavirus, onde todo o demais tende a esquecerse, hai que alzar a voz para chamar a atención sobre outra pandemia, a que ano tras ano destrúe a vida de miles de persoas e as súas familias. Hoxe falar de narcotráfico, de drogas e adiccións é máis necesario que nunca, porque algo estamos a facer moi mal como sociedade, cando moitas persoas creen que para divertirse ou para esquecer as penas hai que consumir drogas, ou cando vemos na televisión a famosos chanceando sobre iso, incluso presumindo de consumir ou anunciando casas de apostas a ruína de moitos menores e maiores, ou vendo series onde os policías son torpes e malos, mentre os narcotraficantes son guapos o bo da película. É un mundo ao revés, o peor exemplo posible que
é unha mágoa. Isto é serio. As drogas traen problemas desde a primeira calada, desde o primeiro grolo, desde a primeira raya. A todas as idades, especialmente aos mozos. O uso de drogas está directamente relacionado a afectación cerebral, deterioración neurolóxica, fracaso escolar, accidentes de tráfico, violencia de xénero e abuso sexual. En moitos casos, o consumo ocasional acabase convertendo en adicción. Por iso son drogas, porque anulan a túa vontade e destruen todo o que tocan. Das drogas, ás veces e con moito esforzo podese sair e outras veces non. A vida está chea de cousas boas, de momentos maravillosos. Se queres diversión da boa, engánchate ao deporte, ás artes, á cultura, á música, aos vos amigos e as amigas. Temos moito por vivir e mil oportunidades para disfrutar. E a vos, traficantes, parar un momento e pensar: o diñeiro que gañades é un diñeiro miserable, manchado de dor, de vaguas e de sangue. Sabedes que non sodes os mozos da película nin os máis listos. Non deixades de ser infames vendedores de veleno. E sabedes que o vosso sucio negocio sempre acaba mal. No Día Internacional dediquemos cada persoa un só minuto para pensar que podemos facer, que está nas nosas mans para reducir o consumo de drogas, un minuto para reflexionar e todo o ano para poñer en práctica. O mundo con menos drogas é un lugar mellor. 26 de xuño, Día Internacional contra o uso indebido do tráfico ilícito de drogas, da Fundación Galega contra o Narcotráfico. Aquí non hai nada que falar. Si queredes comentar algo, tedes a palabra aos grupos. Bueno, que decir, cando Benegat tamén sempre defendeu e apoiou as persoas que hoxe se conmemora ese día, como dices tú, coa bandeira do Arco da Vella. Nos hubiera gustado ter os textos o mellor antes para saber de que iban a tratar. Bueno, da segunda, que comentar. A última frase resume todo: o mundo con menos drogas é un lugar mellor, por suposto, porque xa sabemos o que xenera e cantas familias arruína, por desgraza, e sobre todo como dicen, non a xente famosa e a xente que poida pagar e tal, pero senón há moitas familias que están a mellor en risco de pobreza e outras. Apoiamos completamente os dous manifestos, por suposto, non de Benegat. Grazas. Gracias, Maite. Miguel? Non, nada que engadir os manifestos, están lidos xa por a alcaldesa, que é a que ten que falar en nome de todos, e nada, estamos completamente a favor, punto por punto, do que se leu por parte súa, vale? Grazas, Miguel. Dais? Non. Ben, algunha moción de urxencia máis? Sí. Pois se apresenta ao Goberno. Ben, evocamos a urxencia. Sí. Explicarnos primeiro. Muy brevemente, este Goberno presenta moción para que a Diputación Provincial reforce a cooperación co Concello de Ribadavia. Está amparado no, pero se o portavoz do Partido Popular se deixo esta copia, se ves. Gracias. Como estaba dicindo, o Goberno do Concello de Ribadavia presenta xustamente unha moción para que a Diputación Provincial reforce a cooperación co Concello de Ribadavia e ademais o fai evidentemente apurando os tempos para este pleno
agardando que antes deste pleno fora requerido, tal como así se respondeu o día 3 de maio, para ter ese encontro, non que se nos respondeu, como digo, como se dice na exposición de motivos, vai facer case 2 meses, non? Nese sentido quixemos apurar e evidentemente non podíamos esperar a deixar pasar este pleno para reivindicar o que antes de que se cumplan eses 2 meses agardamos tenha recepción a nosa petición como goberno legítimo e democrático de Ribadavia. Ben, sometemos a votación de urxencia. Votos a prol da urxencia. Ben, fica aprobada. Explícanos a moción, Brais. Sí, moi ben. Como días de motivos, como non foi dictaminada, vou a intentar explicar un pouco mellor que outras mocións nas que xa pasaron por comisións. Como dixen antes, evidentemente, este goberno, como xa é público e notorio, intentou e o logrou con casi todas, menos coa Diputación Provincial, ter interlocución e ter contactos con todas as administracións para recabar evidentemente a cooperación que interinstitucional que a todas luces debería ser obrigado, e na cuestión da Diputación se atopa constantemente con algunhas eivas. Máis alá e sin ánimo, de verdade, non é a pretensión deste Concello e neste Goberno entrar en polémica, pero máis alá de eso e desas cuestións, nos remitimos o 3 de maio, onde este Goberno foi respostado por parte da Diputación, que íbamos a ter un novo encontro entre as representantes do Concello e a Presidencia Provincial. Nese encontro, e xa con anterioridade, se trasladou, evidentemente, unha serie de iniciativas, de proxectos que este Concello ten presentadas e desde logo considera que son fundamentais para Ribadavia, e desde logo unha vez que é sistemático xunta de goberno tras xunta de goberno da Diputación Provincial na que se destinan recursos a outros concellos desta provincia, e sempre o resultado final é o mesmo, no que ten que ver para Ribadavia os seus intereses, que é que veñen 0 euros para Ribadavia. Entonces, nese sentido, nos entendemos, xa non vamos a abordar a cuestión do sistema de financiación dos concellos por parte da Diputación, que, por exemplo, sucede en provincias como a de Pontevedra ou Coruña, por poñer dous exemplos, coa financiación da que se beneficia da Diputación Provincial de Pontevedra, Concello veciño da Cañiza, análogo moi semellante ao noso, xa non queremos entrar neso, pero desde logo como mínimo sendo a capitalidade da comarca e sendo o concello máis importante do Ribeiro, consideramos que como mínimo debería ser por parte da Diputación Provincial de colaborar con algúns dos proxectos, non dicimos todos, pero decimos algúns dos proxectos evidentemente que aquí se plantexan e que o grupo de goberno ten plantexado a Diputación Provincial. Nese sentido pedimos o apoio do Pleno, o apoio de todos os grupos, o apoio de todos os vecinos e vecinas de Ribadavia aquí representados a través dos seguintes acordos. O Pleno Municipal de Ribadavia aproba solicitar que a Diputación Provincial reforce a cooperación co Concello de Ribadavia, e o segundo punto é o Pleno Municipal de Ribadavia require que a Presidencia da Diputación Provincial reciba representantes do Concello de Ribadavia, tal e como foi solicitado no día 3 de maio, representación que non foi recibida no mes de abril. En ese sentido, entendemos que son dos puntos que deberían ter a unanimidade deste plenario, porque creemos que son xustos, son necesarios, e sería institucionalmente xa non faría falta ter que traerlo aquí algo tan básico, tan elemental como que as relacións institucionais existan, a colaboración exista, máis alá evidentemente das afinidades ou das discrepancias legítimas que podan existir políticamente na esfera política. Na esfera institucional este goberno entende que toca hora de que se debe a normalidade nas relacións institucionais ao Concello de Ribadavia coa Diputación Provincial. E este é o motivo, francamente, de desbloquear algo que non debería estar bloqueado, de solucionar algo que non debería existir, que é un bloqueo neste momento institucional, e que nos, desde logo, consideramos que, ao fin e ao cabo, o principal perxudicado é o pobo de Ribadavia, os veciños e as veciñas, e proxectos tan importantes, entre outras, como o propio subvención ao asilo de Ribadavia, arranxo do local social da Madalena,
ao arranxo da situación na que se atopa o punto limpo, a adecuación e mellora da biblioteca, evidentemente a mellora da oficina de turismo e do Museo Xudeu, mellora dos edificios dos colexios rurais agrupados, os CRA, evidentemente, que non se recorte como se fixo, ou polo menos se volva a anos anteriores, a subvención á MUT por parte da Diputación Provincial e tamén da Galiña Azul, e evidentemente o que falábamos do Ponte da Veronza, creemos. Outros proxectos que van detallados na propia moción son unha colaboración para redactar ou elaborar o plan director de Sansés, para tamén levar alineado ao Pantalán da Barca, para crear un centro de día en Ribadavia que antes podemos mencionar e que desde logo este goberno a súa vocación é reclamar a súa existencia da mesma maneira, por exemplo, que existe no Concello de Louro, sin ir máis longe. Evidentemente plantearse a proxectos de envergadura que evidentemente non só corresponde ao Concello nin tampouco á Diputación, hai que ser xustos tamén nas reclamacións, simplemente sería un actor máis a hora de, por exemplo, plantexar e ir elaborando o novo asilo de Ribadavia. Poderemos falar tamén do edificio da Rúa Salgado Moscoso, que era o anterior edificio do Consello Regulador. Poderemos falar tamén de coparticipar no proxecto de Beirarrúas que este Concello ten en marcha xunto coa Confederación Hidrográfica para San Cristóbal. Poderemos falar de algunhas melloras tamén no casco histórico, por exemplo, na Rúa dos Fornos, onde existe un forno público que podría ser convertido en parque. Poderemos falar tamén de melloras nas instalacións no pabellón do Consello, onde hai infraestructuras básicas que están xa moi obsoletas e que, polo tanto, hai un problema estrutural nese pabellón. Moitas veces se optou pola superficialidade de prometer grandes obras nese pabellón, e a realidade é que as cousas máis básicas dese pabellón, como poden ser a rede de caldeiras e a rede de agua quente, están realmente en alerta de colapsar. Poderíamos falar tamén da realidade do campo do Xestal. Cabe recordar que foi unha obra executada por a Diputación Provincial e que xa todo o mundo sabe os problemas que nos trouxo aos vecinos e vecinas de Ribadavia. Poderemos falar da cofinanciación ou a axuda, polo menos, a levar a cabo o mantemento da Escola de Música e do Conservatorio, e evidentemente poderíamos falar tamén de subvención á nosa banda lira, non? Que, ainda que sexa algo particular, sabemos tamén que se viu perxudicada justamente por este motivo. Mais alá desto, non estamos pedindo ninguna carta aos Reis Magos, nin estamos pedindo algo que a Deputación Provincial, nin en espazos análogos aos que aquí expresamos, nin en políticas parecidas ás que nos estamos planteando, non este apoiando en outros concellos da provincia, algúns, evidentemente, de menor poboación que Ribadavia, e, sin embargo, a Deputación Provincial, tanto en concellos maiores como menores, está participando e está colaborando con estes concellos para levar a cabo proxectos destas mesmas características. Por lo tanto, nos consideramos e insistimos, non teñen que ser todos, pero estes son os nosos planteamentos e consideramos que tendemos a man para un acordo, para unha colaboración e, desde logo, para un entendemento institucional máis alá das diferencias partidarias e políticas. Insistimos moito na palabra institucional, de normalidade institucional e colaboración entre Concello e Diputación. Para iso pedimos o voto favorable de todos os grupos, que agarremos esa así. Gracias. Grazas, Brais, que me de Maite Venega. Bueno, pois, a ver, proxectos que mencionáis aquí, importantísimos e necesarios para Ribadavia, claro. Hai aquí dúas palabras que eu subrayei, que dice cooperación e colaboración. Dende Venega sempre defendemos que hai que petarnos todas as portas, como sempre decimos, Xunta, Diputación, por suposto, para traer proxectos reales e necesarios para Ribadavia. Eu estou a favor de que se pete na porta da Diputación, en todas as portas que fagan falta. Cooperación dentro do Concello tamén, como sempre digo. A veces temos que olvidar o que acabas de mencionar, as cores políticas, as siglas. Cando un grupo está gobernando, partimos da base
xa desde o Concello, de que vai intentar facer o mellor posible para os seus vecinos, porque senón sería un pensamento estúpido pensar, non, eu vou intentar facelo o peor posible para que... Entón, tamén a reflexión ao revés, dende a oposición é moi importante colaborar e cooperar, como pon aquí, con quen está gobernando, verdad? Que sempre se dice, porque claro, a oposición está para fiscalizar un pouco a función do goberno, e cando a veces dende a oposición se dicen cousas que se ven mal, a veces non é tampouco por darlle unha reprimenda, senón porque, o mellor desde o noso punto de vista como oposición o vemos mal, pero tamén se trata de decir, vamos a tentar facer o mellor para todos os vecinos, non? Que é o que se intenta, gobernar para todos, esa palabra, gobernar para todos, por favor, que non se esqueza, cooperación. Como sempre decía, incluso cando estaba gobernando o PP no Concello de Ribadavia, lle decía, como ben sabe o seu portavoz, que por que Ribadavia a veces parece a gran esquecida en todos os eidos, porque é verdad que en outros concellos se ve máis colaboración, pois será porque hai outro entendemento, outro diálogo, porque mesmamente un concello, agora vou a presumir como sempre de Allariz, pois Allariz é un concello gobernado por o BNG que consigue grandes acordos coa Deputación, pois haberá un diálogo e un entendemento. Entonces eu quero que se reforce a cooperación, quero que ese diálogo, quero que ese entendemento máis alá de decir somos o PP, somos o PSOE, somos o BNG. Temos agora mesmo unha persona na Diputación que é vicepresidente segundo, non sei, entón eu dende logo non sei, vou a decir unha afirmación, non creo que ele este en contra de recibir a xente, non sei, agora se falo por ele, pero pareceríame inadmisible que tamén por parte desa persona que ahora mesmo nos representa ao Ribeiro, porque está en representación da zona do Ribeiro, ou por parte de outra, que non se fixera ese encontro por... Eso sí que me parecería muy mal. Entonces hai que atender a todo o mundo, falar con todo o mundo e intentar entenderse entre todos, porque é o único que nos vai chegar a facer algo positivo para o noso concello e para o resto da xente, porque senón andar a la gresca non nos leva a nada. Eu creo que non nos leva a nada andar a la gresca, e por eso, como digo eu, cando se está gobernando é diferente, e eu tamén sempre pido o máximo respeto para a xente que está gobernando, porque creo que fai unha labor moi importante e moi difícil, porque o BNG tamén xa estuvo no goberno, agora está na oposición, pero pode volver a estar no goberno, e o mesmo que pedo agora, pois un respeto para a xente que está gobernando, tamén o pedirei se algún día me toca desde outro lado. Moitas grazas. Grazas, Maite. Que lo do Partido Popular, César? Ben, gracias. Bueno, pois nada, eu creo que perfectamente esta moción se podería haber dado conta os grupos antes dela, non esperar o último momento. Eso sería tamén xa unha cuestión que amosaría certa vontade de consenso por parte do goberno, pero bueno, optouse por esta outra vía, non hai problema, nos independientemente de que se optara por esta outra vía, vamos a votar a favor porque nos estamos de acordo e defendemos a cooperación institucional e o diálogo entre administracións. E como defendemos a cooperación institucional e o diálogo entre administracións, pois nunca vamos a estar en contra de que as administracións dialoguen e cooperen. E nese sentido eu creo que, e tamén sin ánimo de polemizar, estou certo de que na Diputación Provincial o Goberno de Ribadavia sempre é ben recibido e sempre será ben recibido, e así o seguirá sendo, porque de feito nunca se lle pechou a porta ao Goberno de Ribadavia na Diputación Provincial. Se en algún momento mellor hubo unha reunión na que alguén decidiu marcharse, non foron os representantes da Diputación. Eso quero que quede meridianamente claro. E xa digo, sin ánimo ningún de polemizar, evidentemente nos vamos a votar a favor da moción. Estamos totalmente seguros de que a colaboración institucional, a cooperación e o diálogo son fundamentales para o avance político tanto de Ribadavia como de todas as administracións. As administracións construense dialogando e en ese sentido sempre nos atoparán, xa digo, voto de menos que ao mellor nos hubiera avisado con anterioridade a intención de presentar esta moción, porque me imagino que non sería unha cousa que se lles ocurriu agora
antes de rematar o pleno, sino que xa o traerían preparado e non que só fose xa o papel impreso. Entonces, unha chamada, un comentario ou trasladar o interese de presentar esta moción, pois eu creo que sería tamén unha sinal de lealdade para os grupos da oposición e de respeto institucional tamén. Entonces, moitas veces se nos encha a boca falando de determinadas cuestións, pero despois pedimos respeto, lealdade, pero nos aplicamos cos outros grupos pois justamente o contrario do que pedimos que se faga con nós. Nós somos coherentes, seguiremos sendo e nese sentido, pois xa digo, o noso voto vai a ser favorable á moción. Grazas, César, que anda de Graves, vocero do Goberno. Ben, grazas. Bueno, estánse repetindo o guión, con tristeza o digo, se repite o guión, se dice unha cousa e se fai a contraria. Algo bastante habitual, por certo, no Partido Popular. E me explico. Non se pode vir aquí a encherse a boca o portavoz do Partido Popular e sinalar que fala do respeto institucional e de que se avise antes para ter lealdade institucional, e justamente foi o que non se fixo cando estaba acordada unha reunión das representantes legítimas e democráticas do Concello de Ribadavia coa presidencia provincial. Igual que en outros eidos, igual que en outras institucións, o Concello de Ribadavia non pode ser diferente, non pode ter un trato diferente ao que teñen outras alcaldías. A nosa alcaldía, que nos representa aos 13 e a todos os vecinos de Ribadavia, non pode ter un trato diferente, nin discriminatorio, respecto a outras alcaldías. E todo o mundo sabe, e parece mentira que o teña que recordar este portavoz, todo o mundo sabe que hai unha intencionalidade partidista e un uso partidista das institucións naquele episodio. Entonces, vi aquí a falar de lealdade, falar de preaviso, de comunicación e de diálogo cos grupos, cando todo o mundo sabe o que pasou, creemos desde logo que é un exercicio de cinismo que eu creo debería estar fora das institucións, porque as cousas hai que decilas con moita claridade, con moita honestidade, se pode decir desta maneira tranquila, con respeto, pero as cousas tamén hai que decilas e decilas polo seu nome, porque o cinismo, ao fin e ao cabo, é un exercicio da mentira, e desde logo este goberno e este portavoz polo menos vai intentar nunca exercitar esa dialéctica e esa técnica que para nós desde logo non debería estar presente nas institucións. Evidentemente, a pesar somos conscientes que este goberno evidentemente estaba nun contexto donde había feridas abertas, como é lógico. Non queremos facer ferida dese episodio, non queremos polemizar, de verdad que non é a nosa pretensión. E máis, podemos ser comprensivos que viñamos dun escenario, evidentemente, de tensión partidaria, e que moitas veces isto afecta ás institucións, pero creemos que eso xa debe quedar atrás. Creemos que non se pode redundar nese episodio nin redundar en esa confrontación, porque ao fin e ao cabo aquí estamos de paso e aquí estamos para mellorar a vida dos nosos vecinos, non estamos para facer carreira política, non estamos para facer de comisarios políticos do noso partido, nin para facer un traballo profesional do noso partido. Cando está nunha institución, eso xa non funciona así. Por lo menos esta é a nosa vocación como Concello de Ribadavia e como goberno, e iso desde logo o temos claro. Me gustaría fazer unha mención a unha frase que di Maite, e eu francamente non entendo moi ben cando a portavoz do BNG afirma que non creo que o vicepresidente do Ribeiro, se entendeu, non queira que non vengan subvencións a Ribadavia. Dixo así a portavoz do BNG. Ben, lle pode facer a pregunta directamente a él, entre outras cousas, porque non sei se quere ou non quere. De verdade, non me vou a atrever polo de agora a facer unha valoración, ademais sería personalizar e non é tampouco a miña vocación, ou polo menos non é a miña intención. Pero é paradóxico que o BNG se faga esta pregunta cando eu supoño que o BNG sabe que este vicepresidente está na xunta de goberno da Diputación Provincial que decide estas subvencións. Polo tanto, isto non é lo que quere uno, lo que deja de querer, é que son os feitos. Se está na miña mão tomar unha decisión, esta decisión e estes feitos se falan por min. Por menos isto como eu vexo a vida e a política. E nesto creo que queda claro. En todo caso, esa pregunta que lle responda a él,
Pero iso sí, eu en política e na vida o que máis importante sempre son os feitos. Hai personas que exercitan moi ben a oratoria, a técnica de oratoria, outros prefiren falar nun pleno ou andar no móvil. Bueno, isto é libre. Eso sí, eu creo que aquí se ven evidentemente a defender os intereses dos vecinos e a falar claro. Insisto, como te educación, non fai falta ni levantar a voz, ni faltar o respeto, pero tamén creo que o exercicio de honestidade de decir as cousas polo seu nome e decilas como unas ve, e evidentemente eu non sei o portavoz na Deputación Provincial do BNG, non sei, de verdade, non o sei, que creo que está vicetenente alcalde de Allariz, e non o sei se esas reunións serviron para algo, para desbloquear proxectos ou para plantar proxectos. Iso é algo que terás como portavoz de BNG preguntar, que estou seguro que mellor os teus compañeros de Viana do Bolo e de Castrelo do Miño se están preguntando. Ao mellor se están preguntando. Eu, polo menos, se fora de Castrelo do Miño e de Viana do Bolo, de BNG, que non son nin de BNG, nin de Castrelo, nin de Viana, sería algo que me estaría preguntando a mí mesmo. Co que pasou ali. E sabemos todos e todas o que pasou ali. Eu me estaría preguntando, pero esa pregunta non cabe aquí nesta institución, que aquí estamos para falar de Ribadavia. Eu, desde logo, se fora militante do BNG, eu preguntaría na miña organización. Como non o son, evidentemente, creo que tampouco é xusto que redunde máis na cuestión. Eso sí, nós tamén queremos, evidentemente, o mismo que Allariz. Estou totalmente de acordo, Maite. Nós queremos o mismo que Allariz. E, desde logo, creemos que Ribadavia non é menos que Allariz. En tal caso é máis bonita, ten máis potencial, ten máis recursos, está mellor ubicada e creo francamente que é un pouco máis bonito, con máis potencial, pero é certo, Allariz tamén está moi ben, tamén é moi bonito e tamén fai as cousas ben. Eso tamén é así, non é unha comparación, pero en relación coa Diputación, a Diputación nos terá que justificar como mínimo se nós presentamos proxectos, se nós temos necesidades e se Ribadavia non é menos que Allariz, polo menos a nivel institucional, porque non recibimos o mesmo trato que Allariz. Esta é outra pregunta que haberá que dilucidar en pleno provincial, non aquí. Pero bueno, isto é como non sabemos. Queremos ademais, máis alá da intencionalidade por parte do portavoz do Partido Popular de buscar polémica alrededor daquele episodio da reunión, donde evidentemente nin as nosas representantes nin a nosa alcaldesa se avisou cando estaba acordado que iba a ser unha xuntanza coa presidencia. Non se nos avisou nin previamente, nin se intentou buscar ese respeto institucional e esa lealdade da que aquí se falou con bastante cinismo desde o meu punto de vista e unha opinión persoal. Desde logo creemos que esta moción o único que quere é reconducir as canles de diálogo, as canles institucionais de colaboración e cooperación, e agardemos que máis alá desas polémicas que algunos buscan evidentemente salga a favor, e o máis importante, que nos feitos se demostre que se está a favor desta moción, que ao fin e ao cabo é a nos o que nos importa. Gracias. Ben, unha segunda quenda. Bueno, pues terei que facer a pregunta entón ao señor que me refire, que como apunta, bueno, ten vostede unha capacidade increíble para sempre darlle a volta as cousas e enredalas, se lle digo. O BNG, creo que sabe vostede o que pensa, do que pasou en Castrelo, como acaba de mencionar, do que pasou na bola. Non fai falta que veñamos aquí con ese tema, porque o tema que nos ven é a moción que presentaron vostedes, como se dice, sin avisarnos, sí, sin avisarnos, bueno, pero non pasa nada, nos defendémola e opinamos. Cando non me gusta que opinen os demais, dice usted, pois tamén terá que respetalo, como usted acaba de decir. O que din os representantes da oposición, pois é tan legítimo que, como dicen, desde a parte do goberno. Non ten por que usted atacar nin o BNG, porque fixo un lixo, e xa digo, a pregunta que usted me remita a facerlle aquí ao representante da Diputación, pois ya fago. Xa digo, estou de acordo
vamos a votar a favor, como representante da unidade aquí no Concello, en que se reforce e se fagan todas as accións posibles para que veñan cousas para Ribadavia. Vostede non quere entón que veñan cousas para Ribadavia, de verdade? A ver, respostas, se lle deixan. César, tes a palabra. Moi ben, moitas grazas. Eu creo que pouco máis hai que decir. Xa anunciamos, en primeiro lugar, simplemente matizar unha cuestión, e creo que é bo tamén diferenciar e esclarecer determinadas cuestións, no sentido de que aquí está un concelleiro do Concello de Ribadavia actuando no pleno do Concello de Ribadavia. En outras institucións, evidentemente, podo ter outro rol ou non, e cada un de nós pode ter outro rol ou non. Non son o único diputado provincial deste pleno municipal, e entonces eu creo que vou distinguir a posición de cada un en cada momento. En todo caso, eu, como anunciei antes, o noso voto vai a ser favorable a esta cuestión, e simplemente avanzaba algo Maite antes. Eu quero xa, porque xa é unha cuestión casi que non me gusta, e teño que decirlo e recoñecelo, e lamento profundamente pois que o portavoz do goberno utilizara o turno anterior simplemente para descalificar e insultar, falando de que se actuaba con cinismo e unha serie de cuestións que eu creo están totalmente fora de lugar. Eu lamento profundamente, creo que ese non é o ton que se debe ter nunha institución, pero bueno, evidentemente pois cada un somos donos dos nosos silencios, esclavos das nosas palabras, e moitas veces eu creo que se debería, pois, si realmente se quere cordialidade, se quere bo trato, e xa non falo na relación interinstitucional, sino na relación entre concelleiros dentro deste propio pleno. Eu creo que o respeto tamén entre nós é fundamental. Moitas gracias. Gracias, César. Que onda de Brais? Mientras exerzamos, polo menos esta é a miña intención, e é así desde 2015 que son concelleiro aquí, mientras exerza a representación, a dura tarefa e complexa tarefa de representar fielmente e moitas veces contra correntes moi duras e contra ventos e marés, mientras exerce esa representación, evidentemente os intereses do ben común e do povo de Ribadavia estarán por encima de calquera outra consideración, incluso persoais miñas, que evidentemente ten custe persoal estar exercendo a representación con honestidade. Evidentemente sería moito máis fácil exercela de outras maneiras, pero isto é lexítimo, cada un entende e o fai como mellor entende, ou en base a outros intereses que mellor non son os dos veciños. Eso tamén pode pasar. Non vou entrar en esa cuestión, desde logo este portavoz, mientras esa concelleiro, exercerá desta maneira, o temos claro. Eso sí, que ninguén se rasgue as vestiduras, porque aquí non se insultou, evidentemente hai cámaras, hai acta, aquí non se insultou a ninguén, se falou dunha forma de actuar en política de maneira cínica, e isto non é un insulto, isto é unha descripción gráfica do que sucede diariamente xunta tras goberno semanal da Deputación Provincial, cando aquí se nos dice que se está por cooperar con Ribadavia, cando xa levamos 4 meses e sucede todo o contrario. Isto é unha descripción de que se dice unha cousa e se falla a contraria, e basta con ir ao dicionario para saber que justamente eso é justamente un comportamento de cinismo político. E o di o dicionario, ademais, o di o dicionario. Por lo tanto, bueno, nos creemos que non é un insulto en absoluto, nin se lle faltou o respeto, nin se subiu o tono, non se increpou a ninguén. Nos, ademais, non acostumamos, nin facemos campañas contra ninguna persoa, nin nas redes sociais, nin ningún lado. Este goberno xa padeceu unhas cuantas e sigue padecendo. Entonces, creemos que, francamente, creo que estamos abordando isto da mellor maneira posible. Non queremos falar, desde logo este portavoz e este goberno non aludiu neste debate hasta que se trouxo aquí a doble característica do portavoz do PP, que tamén é vicepresidente e está nesa xunta do goberno, e creo que eso non debe molestar a ninguén. Unha cousa é ser deputado provincial e outra ter tarefas de goberno e de decisión
de con que concellos se colabora e con que concellos se quitan proxectos adiante. Incluso con proxectos que estaban xa plantexados, xa solicitados e que están bloqueados. E encima, aquí se está a decir prácticamente que nos estamos atacando a alguén por ser bueno e por ser moi bueno e porque es moi bueno. Mira, non, eu me nego a isto, me quero levar ben con todo o mundo, pero aquí, se non se resolve unha subvención, por exemplo, de 80.000 euros que está solicitada no asilo de Ribadavia polo anterior alcalde, que ahora é vicepresidente na Diputación e da que non sabemos nada, e mocalo, e encima non me parece indignante, pois cando non me parece indignante, terei que deixar a política e terei que deixar o cargo de concelleiro, porque entonces non estou aquí xa para o que viñen fai en 2015. E como eu, os meus compañeiros de goberno, a alcaldesa e todos que estamos reivindicando e tratando de que, evidentemente, Ribadavia se respete e que non sexamos menos callariz, por exemplo, ou que outros asilos que están recibindo subvencións. E creemos que esta é tamén tarefa de goberno. E que a tarefa de goberno moitas veces o dixo Maite, non estou de acordo, e de verdade que non quixen facer ninguna crítica ao BNG como partido e menos a súa militancia, coa que ademais eu nunca militei, pero fui en listas e colaborei moito e en moitas cousas concordo co BNG, en moitísimas, diría eu. Non iba por aí, pero tamén hai cousas que a mí me saben mal, e o digo incluso desde fora, como ciudadán, por así decirlo. Non era unha crítica ao partido, pero aquí tamén hai que decir certas cousas, e o noso goberno tamén, o dixo Maite, que non chora non mama, ou que non dá a batalla non consigue nada, e nós desde logo estamos dando a batalla, e vamos ver a batalla, e os recursos públicos, por moito que decida a Xunta de Goberno na que forma parte César Fernández, eses recursos son de todos os vecinos de Ribadavia, tamén na súa parte proporcional á súa poboación. Non son do clan Baltar, nin son de César Fernández, nin son dun partido político, por moito que leve moitos anos e moitas décadas nesa institución, porque, aínda que eles non o pensen, outros que xa estaban máis asentados en outras institucións tamén se foron. E viñeron outros, e viñeron outros, e viñeron outros, e viñeron outros. E sabes o que permanece? A institución. As persoas pasan. E aquí o vemos neste concello. Nós que conocemos incluso a algún alcalde que foi na primeira legislatura da democracia. Don José, por exemplo. É unha persoa, eu creo que entrañable por todos os grupos. Sexas dunha ideoloxía ou de outra. Bueno, podes ter esa actitude, podes ter outra. Pero moitos alcaldes pasaron por aquí. Moitos gobernos pasaron por aquí. Uns fixeron na maior, outros peor, eso está na valoración da xente. Iso sí, quen permanece vai a seguir, e agardo que siga para sempre, é a institución do Concello de Ribadavia. Polo tanto, quen se cree ahora mesmo indispensable de dono dos recursos públicos, algún día se vai dar conta que non é así, e que os recursos públicos son da ciudadanía, e os vecinos de Ribadavia non teñen por que soportar unha discriminación, e este goberno polo menos vai dar a batalla, evidentemente, se ten que fazer forza farao, e isto creo que calquer vecino de Ribadavia, incluso os votantes do PP, non están de acordo con que se discrimina a Ribadavia, incluso os votantes do PP, incluso os que estaban en contra tamén, sin ser votantes do PP, de que houbera cambios de goberno, que tamén os hubo, e somos conscientes, pero agora teránlles que algúns explicar como é posible que se discriminen proxectos tan elementais, tan básicos e tan bons que todos eu creo que defendemos, como os que este goberno trae aquí. Alguén o terá que explicar, e se non o sabe explicar, o mellor é porque non ten explicación, e se pode amparar en un insulto na súa oratoria ou en que algúns berramos moito cando falamos, pero os feitos son o importante, o único importante en política, diría eu. Co cal agardamos, de verdade, sin vocación de ningún tipo de polemizar, pero tamén de chamar das cousas polo seu nome, con todo o respeto do mundo, pero tamén sin obviar, sin tampouco esconderse nunha batalla, porque eso, e non quero de verdade, non sería de valentes, e desde logo este goberno por ahora, en pouco tempo ten demostrado que é valente, e agardo que así siga a ser. Gracias. Grazas, Brais. Eu quero dicirlle ao BNG que, é importante a colaboración e cooperar entre as institucións, non dubides que eu vou a chamar a todas as portas, vale?
Con respecto ás palabras de César que recollín, sin ánimo tampouco de polemizar, acabas de decir que se alguén decidiu marcharse non foron os representantes da Deputación, foi o seu grupo de goberno, foi eu como alcaldesa, porque, bueno, non me considerei respetada por o presidente. Me pareceu que debería habelo avisado previamente que vostede iba a estar nesta xuntanza. A comunicación é moi importante por parte da presidencia, foi nula. Eu espero que estou a espera desde o 3 de maio que recibimos a última carta do presidente que volvería a marcar unha data. Espero que non se repita este episodio. Se eu non teño ningún problema en reunirme con vostede como vicepresidente segundo ou como concelleiro de Ribadavia e poder solicitalo cando queira, vale? Eu creo que me merezco como outros alcaldes que ese día tuvo o presidente xuntanza, como o alcalde da Moeiro, o alcalde de Castrelo do Val, o alcalde de Maside, Punxín, Sanci Brao. Eu creo que debo ter tamén unha recepción por parte do presidente a súas ou coa miña compañera tenente da alcaldesa, vale? Cando queira, eu non teño problema en reunirme con vostede como vicepresidente segundo, eu non teño ningún problema con vostede nin como concelleiro nin como vicepresidente, evidentemente, e polo tanto, si quere marcar unha xuntanza comigo na Deputación a marcamos, si quere marcala no Concello a marcamos, pero agardo que non se repita este episodio diría entrecomillado encerrona, vale? Pido respeto, como se fixo e se publicou en redes sociais na página do seu presidente con todos os alcaldes que che acabo de citar, 5 concellos. Eu quero tamén esa xuntanza, creo que o Concello de Ribadavia a merece. Ben, sen ánimo de polemizar, entón pasamos a votación. Votos a prol desta moción de urxencia. Ben, fica aprobada por unanimidade. Eu entendo que non hai ninguna moción máis de urxencia, verdade? Non. Ben, pois pasamos ao punto número 15 de rogos e preguntas. Maite Venega. Vamos a ver, as 2 horas de parking gratis imagino que entrarán en vigor unha vez que se aprobe o de tráfico de hoxe, non? Non sei se queres... Sí, perdona. Non sei se queres que contestar así ou... Non, prefiro... Xa está anunciado. Cando entre en vigores será cando sexa posible. Na Xunta de Goberno recordo que ainda non está aprobado e evidentemente na normativa ainda non entrou en vigor. Creo recordar que ainda na Xunta de Goberno non está aprobado. Ben, pois agora vou facer así uns pequenos rogos para que Manolo xa sei que andas a tope, ao mellor demasiado a tope, pensan algúns e algunhas, entre elas eu tamén. Entón, bueno, estáse vendo que se está facendo traballo, xa sabemos o que decides sempre, que hai que chegar a moitos sitios, a moitos povos. Hai sitios que xa se limparon que agora xa volven a estar un pouquinho deteriorados, como é o parque da estación ao lado dos autobuses e aquel parque tan bonito que hai a mão dereita. Entonces, bueno, na medida que xa posible que se vaya intentando chegar tamén. Para a semana creo que tamén hai un acto en Sant André por as festas, entón pediría, non sei se xa está pedido que se limpe un pouquinho aquel campo, porque sí, vale, estupendo, non? Porque hai vecinos que xa me teñen demandado tamén. Tamén onte pasei por ali camiñando e miro, eu chamo no cruce que vai hacia a Rúa Ribeiro onde termina Progreso, ese muro por abaixo mellor había que así facer algo de limpeza, e se pode pintar un pouco as barandillas que están un muro de contención no cruce, facer un pouco de pintar un pouco, que sempre abusamos desas barandillas todos do muro. Hai como unha agua que cae, non sei se de desagües ou non... Leva moitos anos, así, verdad? Leva moitos anos, eso, debe ser. Sí, pero non, leva anos. Vale. Despois tamén a rúa que sempre digo, que vai do Pabillón a Nacional, camións a tonelaxe dos camións que podían entrar por ali, porque estaban entrando, parece, camións de tonelaxe non permitida, moitos, sí.
nas entradas de Ribadavia está así registrada ademais na normativa da que falábamos antes e tamén na sinalización. A intención é que evidentemente vayan pola Nacional 120 ou pola Estrada de Francelos si van para Figueira. Si hai algún bache tamén así importante por ali naquela zoxa que limpar. E despois creo que xa non se me olvida nada, non sei, preguntar ao campo de fútbol como está, como van, alguna cousinha que se fixera nova, como está o estado. Eu non teño ido por ali, tampouco podo decir. E unha última cousa, perdón, en relación á piscina, que xa sei que está funcionando, que calma alegra moito, bueno, non esquecer que mañán é feira supoño que xa se terá contemplado ante unha posible incidencia que claro, que hai que, está ao lado do ambulatorio, pero supoño que se estará contemplado xa ese tipo de cousas que non é do que pasen, pero poden pasar. Grazas, por a minha parte nada máis. Grazas, Maite, respondo eu. Moi rápido, sí, o campo de fútbol evidentemente estamos á espera de que xa todo o mundo sabe o que a empresa que realizou a obra se ofreceu a facer unhas melloras, aínda non as fixo, dixo que entre o mes de xullo e agosto, e evidentemente en canto sexa así, evidentemente o comunicaremos, aínda que, coa saludade de que nós, francamente, somos escépticos de que esas melloras, oxalá sexa así, non teñen ningún custo para o Concello, pero somos escépticos de que resolva realmente a situación moi mala na que está o campo, a superficie do terreo de xogo. Aínda así, é unha proposta que fai a empresa adxudicataria que executou a obra, e hai unha mellora tamén importante no que vai a ser a captación para a agua de regar, co cal evidentemente nos vamos a poñer que a faga, non? Pero somos escépticos, aínda que oxalá evidentemente nos equivoquemos. Respecto á piscina, pois ten moito mérito, de verdade que ten moito mérito poñer unha piscina en marcha, e este goberno o logrou despois de 2 anos case que estivo pechada. Evidentemente o ano pasado houve Covid, un Covid en situación, aínda que agora sigue, nada que ver, moito máis dura. Houve concellos o ano pasado que decidiron abrir a pesar desa Covid dura que había, e houve outros concellos como de Ribadavia que decidiron non abrir. Nós, os dos grupos que ahora estamos no goberno, non tampouco fixemos moita pelea por que se abrira ou non se abrira, foi unha decisión do goberno de entón. Nós teñamos outra, pero entendemos tamén que a situación era moito máis complexa. Aínda así, eu creo que hai que decir que tuvo moito mérito abrir a piscina. Foron moitos meses de traballo, 2 meses de traballo, non se abre unha piscina así dun día para outro, é un investimento para as arcas municipais importante, un esforzo de coordinar horarios, de coordinar que evidentemente o goberno está facendo a través do seu concelleiro, eu creo que con moito esforzo e moito mérito. Mais alá deso, a feira evidentemente se contempla porque pode pasar calquer día un accidente na piscina, por exemplo, e temos un problema. Dito isto, evidentemente é difícil compaxinar feira e emerxencias. Ese mesmo problema existía cando estaba na rúa Progreso, ou na rúa Virxe do Portal, ou na rúa Redondela. Existía xa ese problema. O mesmo problema que acontece ahora mesmo aí con o tema da piscina, é o mesmo. É certo que non lle afecta tanto ao que é o centro de saúde, non? Que ten outra saída para ambulancias e tal, pero se a infraestructura da piscina, agardemos que non sea así, evidentemente as nosas emerxencias e a nosa policía local vai estar moi atento a esta cuestión para actuar coa maior diligencia posible. Gracias. Gracias, Brais. Eu creo que Manuel quere decir algo.
Grazas, Manuel. Quenda de César, Partido Popular. Ben, vamos a ver, trasladanos que na zona dos chalés que hai un problema, claro, a min a expresión que me dixeron unha plaga de cucarachas, eu non sei se podo evidentemente falar de plaga ou non, porque non teño a competencia para determinar se realmente é unha plaga ou non, pero nos preguntan se se vai tomar alguna medida, se se ten coñecemento do problema e se se vai a tomar alguna medida. Eso por unha banda. E por outra cuestión tamén, que nos chegan queixas do estado no que se atopan as rutas de senderismo no Concello de Ribadavia da Mancomunidade Turística Terras do Avia, e recordamos que hai 3 operarios que, independientemente que fagan outras tarefas, que tamén entendemos porque sempre foi así, teñen que cuidar polo mantemento destas sendas, e pedimos entón que na medida posible non se descuide isto, porque ao final tamén é imaxe do Concello, e xa digo, chegan queixas sobre esta cuestión. Moitas gracias. Grazas, tomamos constancia deste robo das Terras do Avia, da ruta de senderismo. En canto ao tema das cucarachas, Sí, porque iba a decir que o Concello de Servicios ha pedido orzamentos e o digo, Manuel, porque estamos valorando tal, porque vamos. ben, pois se non hai nada máis, ningún robo de pregunta, Miguel, sí. Este pago é por autorización da obra de Ventosela. Vale. Se non hai nada máis, levantamos a sesión. Sí? Boa tarde a todos e gracias.